Sindicato Laboral Galego considera insuficientes as axudas publicadas no DOGA para mitigar os efectos dos incendios na apicultura. Razón, por exemplo, entendemos que por un lado o tema da alimentación, que neste caso ampliouse a 6 meses, digamos, o de subvencionar a compra de alimentación hasta 6 meses, vémoslo totalmente insuficiente, porque en moitos casos arderon moita superficie de matorral, realmente o que é o pasto das abellas, e entón en 6 meses consideramos que ese pasto non vai a volver a existir, entón, por lo tanto, que a necesidade de alimentación das abelleiras hacia para esas abellas que están nas zonas dos incendios que é insuficiente, que vai haber que aumentalo máis tempo, que se vai aumentar máis tempo. Básicamente, tamén había unha cousa que era, na que eu alimento as miñas abellas, que xa digo, consideramos que é insuficiente o plazo de 6 meses, realmente eu o ano que ven non vou ter colleita, porque non vai haber campo para que as abellas recollen e fagan un mel de calidade. E o que non podemos pretender é que estes abelleiros produzcan mel en base a prepararlo con alimentación, non sei se me explico, que esa alimentación, se lle transmite alimentación a unha colmena, esa colmena tamén o pode almacenar, podría sacar mel, pero iso non o va a facer os abelleiros. Entón, por lo tanto, entendemos que nos próximos anos esta xente vai estar moi afectada porque non vai ter unha colleta que vender, é dicir, non vai ter os ingresos que lle viñen directamente a produción de mel. Entón, por lo tanto, que nesta orde non se contempla absolutamente nada destas perdas de producción específicas para a apicultura, entón, si que entendemos que hai que sacar unha orde específica para esta xente afectada e cubrir os gastos, cubrir a falta de ingresos ou a pérdida destes ingresos que van ter nos próximos anos, que senón vai supoñer que moita xente peche. Depois, ao mesmo tempo, tamén vemos na axuda, que é unha axuda super compleja a hora de tramitar, porque así con unha memoria previa, a hora para presentar, unha memoria, despois a hora de solicitar o pago, entón, por lo tanto, que nos parece unha burocracia excesiva para esta situación, é que non nos queda claro, ou non é suficientemente clara a orden, como se vai facer esta valoración dos danos por parte da administración en relación ao sector apícola, porque eles falan de que os mortes de animais, ou non sei que, se son vacas tal, non sei que, ou polo crotal da vaca, non? Pero na apicultura todas as colmenas teñen o mesmo crotal, que é o crotal do código do apicultor. Entón, que vai ir ali verificar a administración non é clara a orden nese sentido, e entendemos que nesto ten que ser claro. Unha, porque habrá moitos apicultores que a maior brevedade posible quererán sacar o material queimado ou que non lle serve dos colmenares, ou quererán mover esas colmenas, porque tamén exigen un pouco que che van pagar o alimento en función tamén das colmenas que teñas afectadas. É dicir, eu teño 20 asentamentos, teño 5 asentamentos afectados en zonas queimadas, pois vanme cubrir as colmenas que tiver aí, para que ahora mesmo estamos nunha situación onde implica haber uns cambios, había que a xente quere reestructurar, a administración ten que ser moito máis ágil nese sentido e é moito máis clara de como vai fazer esta valoración, non? Porque despois non haiga situacións de susto ao final, porque realmente a mí está me dicindo que eu solicito ahora axuda, que compro alimento, que presento unha memoria ahora, que justifique porque é necesario alimentar o gando. Mira, que ardeu toda a zona de pastoreo que se chama de pecoreo oficialmente, pero que é a zona de pastoreo, cando Rueda dice que arderon 4 matogueiras, as 4 matogueiras é onde comen as abellas, por exemplo. Entón, que dixo, só ardeu 5% de eucalipto ou algo así, non? Dixo outro día. Bueno, pois todo eso que chamou penas e matogueiras é onde comen as abellas. Entón, por lo tanto, hai urgencia de comprar alimento, alimentar, pero a administración non é clara como vai valorar. Entón, é igual, a mellor adelanto uns cartos ahora para alimentación, presuponiendo como van cubrir, despois non conto con a administración totalmente fiduciaria, como é sempre, e que me dice, non, en vez de 100 colmenas, pago 8%, non é clara.